A Policía Nacional detivo o presunto autor de case unha decena de roubos en vehículos. Foi na Coruña de madrugada. Os axentes colleron o ladrón en plena acción. Gracias á chamada dun veciño que alertaba de un individuo que estaba no interior dun coche e intentaba roubar. A reacción rápida dos axentes da policía que se personaron neste lugar onde nos atopamos xusto aquí conseguiu pillar infraganti a esta persoa que estaba roubando no interior dese coche. En un primeiro momento intentou fuxir, pero foi interceptado apenas a uns metros. Unha vez que foi detido, comprobaban que levaba varios utensilios que foran roubados nese vehículo, pero noutros vehículos, porque comprobaron que había ata 9 coches en total coas ventanas rotas. Tamén lle localizaron un teléfono móvil que fora roubado antes nun bar noutro punto da cidade da Coruña. Unha situación que se producía aquí neste barrio, que hoxe os veciños sí recoñecían que se enteraran, aunque a maior parte deles coincidían en dicir que esta é unha zona tranquila, aunque isto sí, fai que se teñan que estar un pouco máis preocupados.